Ola, que tal, señoras e señores? Benvidas e benvidos a este espazo informativo da Televisión Municipal das Pontes, no que imos facer un percorrido pola actualidade do noso concello e a súa área de influencia ao longo desta última semana. Hoxe é venres 14 de febreiro e comezamos falando de industria, porque o alcalde das Pontes, Valentín González Formoso, e a concelleira de Industria, Ana Pena, acompañaban a diferentes representantes das asociacións veciñais pontesas a visita á industria situada no polígono de Penapurreira, biomasa forestal. O Concello das Pontes vende iniciar unha nova rolda de visitas polas diferentes empresas do municipio, unhas saídas nas que están a tomar parte as entidades veciñais das Pontes e que teñen como obxectivo achegar a ponteses e pontesas o amplo e diverso tecido industrial que está afincado no Concello. O primeiro destino deste programa foi Penapurreira, concretamente as instalacións da empresa de fabricación e comercialización de pellets biomasa forestal, ata onde o pasado mércores se trasladou unha ampla comitiva veciñal encabezada polo alcalde das Pontes e a concelleira de Industria. Valentín González Formoso, xunto con Ana Pena, puido coñecer a situación a día de hoxe destas instalacións, que contan cunha capacidade de produción de 75.000 toneladas de pellets ao ano, en un sector como o forestal que xera nas Pontes 400 empregos. E que en verbas do primeiro dil é necesario que a propia veciñanza constate que, ademais do sector eléctrico, as Pontes ten moito que ofrecer noutros campos. Traemos os veciños e veciñas que quixeron vir a coñecer unha infraestructura vinculada ao sector forestal, unha fábrica que traballa 24 horas transformando os nosos pinos, os nosos bidueiros en pellets que despois se distribuyen por toda a xeografía nacional, non? Un sector forestal nas Pontes que emprega a 400 personas, non? Con empresas de todo tipo, fabricación de tarimas, de parquets, fabricación de estruturas en madeira, fabricación de pellets de madeira, empresas do sector servicios forestal, en total 400 familias que viven de forma directa da madeira nas Pontes, non? Ao final, as Pontes é o octavo municipio de Galicia onde máis madeira se extrae do seu monte, non? Por tanto, eu creo que é bon que coñezan o tecido productivo da súa localidade, porque tamén inxecta moita moral saber que está moi diversificada, non? O seu tecido industrial, non? Durante o percorrido polas instalacións, os representantes das asociacións de veciños tiveron a oportunidade de coñecer de primeira man o proceso produtivo da empresa, unha visita a que en verbas de González Formoso seguirán moitas máis para chegar a actividade produtiva local á veciñanza e que deste xeito os pontes e pontesas coñezan o que se está a facer a carón dos seus fogares. Ás veces escoitas, non? Pois nun bar, a mellor alguén dicindo que se cerra a chimenea, pois para todo, non. As Pontes ten unha economía de máis de 3.000 postos de traballo creados, máis de 3.000 contratos creados nos seus polígonos, que está moi diversificado, non? Nas Pontes faise todo tipo de manufacturas, prácticamente de todo tipo, no sector alimentario, no sector logístico, no sector da madeira, no sector tecnolóxico, no sector eléctrico, por tanto está moi diversificada, non? E se trata de que coñezan de forma directa cal é a realidade das súas empresas que están, creo que, vivindo, pois, na inmensa maioría, un bo momento, non? Biomasa forestal foi o primeiro destino estas saídas que terán continuidade ao longo das vindeiras semanas. E continuamos falando de industria porque a empresa Ence e Xertex obtiveron moi bons resultados nas súas probas piloto de reciclaxe de fibra téxtil de cara á planta que van implantar no noso concello próximamente. A alianza entre Ence e Xertex está xa a dar os seus primeiros froitos cun novo avance no proceso pioneiro de reciclaxe de fibra téxtil e que pretenden levar a cabo na planta que se vai instalar na nosa vila, no Parque de Carbóns de Sá. E que, segundo anunciou a compañía papeleira, por primeira vez lograron obter celulosa reciclada a partires de polialgodón, todo un avance no sector da reciclaxe téxtil e na posta en marcha dunha economía circular neste campo. Tras o éxito das primeiras probas de reciclaxe que a papeleira galega e a startup sueca realizaban o pasado mes de outubro e da man dunha tecnoloxía que non precisa alta presión, temperatura nin disolventes tóxicos, agora Ence dá a coñecer este novo avance que permitirá avanzar precisamente na reciclaxe de materiais e que ata o de agora eran moi complicados de recuperar dun xeito eficiente. Este proceso, no que se vai seguir traballando, vaise desenvolver nas Pontes, na nova planta que Ence ten previsto ubicar na nosa vila, con a inversión de 355 millóns de euros en 3 fases. A primeira, da man dunha planta de fibra recuperada, en a que tamén se vai incluir esta planta piloto de recuperación de fibras téxtiles, unha segunda fase, na que se porá en marcha unha planta de coxeración de 150 megawatts de potencia térmica e 50 megawatts de potencia eléctrica, e xa unha fase final na que se vai construir unha planta de papel tisú. Un proxecto que, segundo apuntan dende a propia papeleira, suporá a creación de preto de 1.250 empregos. E non deixamos de falar de industria porque a Asociación de Empresarios Seara organizaba esta semana
unha orixinal xornada a cargo do Club de Baloncesto Baxi Ferrol. A Asociación de Empresarios e Usuarios de Chan Industrial Seara volvía a apostar por unha nova xornada formativa dirixida aos seus asociados e asociadas e cunha temática do máis atractiva, xa que se puso en riba da mesa as capacidades que debe ter un bo líder e o fomento do traballo en equipo. Para abordar estas temáticas nada mellor que contar con varios poñentes que de traballar en equipo e fomentar os puntos fortes de cada un saben e moito, porque ata as instalacións de Seara en Penapurreira se trasladaban varios dos membros do conxunto de baloncesto do Baxi de Ferrol. O adestrador do equipo ferrolán Lino López, a Aleiro Galamestres e o director de marketing do conxunto ferrolán Javier Masaguer foron os encargados de compartir co público asistente dende a súa propia experiencia as características que ten que ter un bo líder de grupo ou como fomentar ese traballo en equipo en familia e que este conxunto demostra cada vez que sae á cancha. Os tres protagonistas abogaron pola necesidade dunha boa comunicación eficaz e efectiva e tamén por motivar os que están ao seu redor ou delegar nos demais componentes do equipo diferentes tarefas, o que axuda a involucrar e darlle protagonismo e importancia a todos os membros do grupo. Uns consellos que tamén se poden aplicar máis aló do deporte, no día a día de cada empresa e de cada negocio, para acadar ese resultado positivo, ese éxito para calquer proxecto e do que de seguro que tomaron moi boa nota todas as persoas asistentes a esta interesante convocatoria. E a escasos días da celebración dun dos eventos máis agradados pola veciñanza pontesa, a Feira do Grelo, xa se abriu o prazo de inscrición para participar no concurso de cestas que vai a repartir algo máis de 1.500 euros en premios. Nun par de semanas a nosa vira volverá a vestirse de antroido e da man non só de carautas ou traxes disparatados. Toca tamén festexar a boa gastronomía e demanda unha nova edición da Feira do Grelo. Convocatoria número 44 que xa ten data, o 2 de marzo, e cun programa no que novamente o certame de cestas vai ser un dos principais atractivos. A carpa que se vai instalar na Praza da América collerá este concurso no que se repartirán algo máis de 1.500 euros en premios entre as mellores propostas. Como é habitual, as persoas participantes poderán inscribirse na propia carpa da Praza da América o mesmo día da convocatoria, entre as 8 e as 10 da mañá. Xa ás 11 arrincará a valoración do xurado e a entrega de premios está marcada para as 11:30 tamén neste mesmo espazo. Cada inscrito deberá presentar unha cesta cun mínimo de 10 madas de grelos, deberán ser maiores de 16 anos e contarán cun número identificativo atendendo a orde de inscripción. No tocante aos premios, haberá un primeiro premio de 400 euros, un segundo de 300 e un terceiro premio de 200 euros, ademais de 5 accessits de 75 euros cada un. Por suposto, tamén se valorará a creatividade dos participantes cun premio especial de 300 euros, o premio Alexandre Pérez Sindín, e que tamén incluirá unha peza exclusiva feita polo colectivo dos Amigos da Madeira. E non deixamos de falar da Feira do Grelo porque este ano o broche de ouro vai no poñer a cantante galega Uxía acompañada pola portuguesa Celina da Piedade. Conta atrás para que As Pontes volva a recibir a Don Carnal tal e como se merece, damando unha festa por todo o alto e onde a música vai ser un dos alicientes. E que durante a fin de semana dos días 1 e 2 do mes que ven, a nosa vila volverá a converterse en un dos destinos máis atractivos de Galicia para desfrutar destes días de algarabía e de disfraces en o que xa están a traballar dende o Departamento Municipal de Cultura. De feito, a Concellería que dirixe Lona Tenreiro xa está preparando algunhas das actividades que van protagonizar a fin de semana e onde a música vai ter un papel moi relevante. Así, o 2 de marzo, coincidindo precisamente co Día Grande da Feira do Grelo, sobre o escenario da Lobi poderemos desfrutar das grandes voces e música de Uxía e de Celina da Piedade. Estas dúas artistas ofrecerán un concerto dende as 6 da tarde no Auditorio Pontés, co que se porá o broche de ouro a edición número 44 da tradicional Feira de Antroido das Pontes. É que xa hai un par de anos tivemos a oportunidade de desfrutar da maxia destas dúas artistas da man do programa de Ponte a Ponte e cun cheo absoluto que se vai repetir con esta segunda visita destas dúas cantantes. Para aqueles que estén anotando a data na súa axenda, saiban que as localidades para este concerto xa están á venda na web www.aspontes.sacatuentrada.es e que tamén se poderán adquirir na propia billeteira do Lobby o día 2, unha hora antes do inicio do recital.
E xa estamos tamén a escasos días da celebración do Entroido e este ano xa se coñecen os premios que se van a repartir durante a cabalgata que se vai celebrar o martes de Entroido. A Consellería de Cultura ven a abrir o prazo para anotarse nunha nova edición da cabalgata de disfraces do martes de Entroido, unha cita na que se repartirán interesantes premios e que van superar os 7.000 euros. Así, ata o luns 3 de marzo, ás 12 de mediodía, vai ser posible chegarse ao rexistro municipal e ali cumprimentar a pertinente inscripción para sumarse a esta festa coa que As Pontes vai pechar os festexos en honra do Encarnal. A inscripción incluirá nome, apelidos, DNI, teléfono e enderezo do participante coa descripción do disfraz e o seu título, ademais da categoría na que se vai tomar parte. E que un ano máis, Cultura dividirá a cabalgata en meniños, categoría infantil individual, parella e grupos, categoría de grupos de adultos, parellas ou disfraces individuais de maiores, ademais de carrozas e grupos de centros educativos. No tocante aos requisitos, os grupos deberán ter un mínimo de 4 integrantes, se trata da categoría adulta, e tamén de 4 na infantil, na mentes que a categoría de meniños vai estar limitada a menores de ata 6 anos de idade. Todos os que compitan nesta cabalgata deberán afrontar un percorrido íntegro da mesma con saída en da Avenida de Montecaxeado e remate na Praza da América. Con respecto aos premios, en adultos haberá un primeiro premio individual de 100 euros e un segundo de 75, mentres que as mellores parellas loitarán por un premio de 225 euros e outro de 100 euros. En infantil e meniños haberá 2 premios de 50 euros para os mellores disfraces individuais e 2 de 75 euros para as mellores parellas, mentres que unha vintena de meniños recibirán vales por valor de 25 euros. En grupos teremos premios de entre 300 e 700 euros, segundo o número de compoñentes, e xa na modalidade de carrozas haberá premios de 850, 675 e 550 euros para as 3 mellores propostas. Ademais, habilitarase unha categoría específica para centros educativos con 3 premios de 400, 300 e 200 euros. As bases da convocatoria xa se poden descargar dende a web municipal, aínda que para chegarse a solventar calquer tipo de dúbida, as persoas interesadas poden acudir ao Departamento Municipal de Cultura en horario de mañá de luns a venres. Estamos de noraboa nas Pontes porque a nosa veciña Sabela Ramil ven de ser nomeada finalista aos premios Mestre Mateo do Audiovisual Galego na categoría de mellor videoclip. As Pontes tamén vai estar presente nos premios Mestre Mateo do Audiovisual Galego e que se entregarán o vindeiro 15 de marzo en Lalín. De feito, unha pontesa, a cantante Sabela Ramil, ven de ser unha das nominadas a mellor videoclip da man do seu Hi My Love, o tema co que abriu o seu último traballo discográfico. A pontesa competirá cos videoclips Aletejo de Baiuca, Marimondra de Mondra e de Lautero e Quererse Ben tamén de Mondra, nunha gala que vai estar presentada pola actriz Tete Delgado. Hi My Love ve a luz en maio 2024 coa produción da artista pontesa, baixo a dirección de Paula Pereira e a dirección de fotografía de Lucía Pan, e que xa conta con varios Mestre Mateo da man do seu gran traballo no mundo audiovisual. Asemade neste Hi My Love, Sabela conta coa compaña da formación Calidanza, nunha obra que foi íntegramente rodada en Galicia e que de seguro que o vindeiro 15 de marzo se fará con este recoñecemento do sector audiovisual galego. Esta semana celebrábase o Día Internacional da Muller e da Nena na Ciencia e con tal motivo a Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco celebraba unha xornada do Clube de Lectura Relendo a Vida dedicada a este día. Relendo a Vida regresaba esta semana á Biblioteca Municipal para conmemorar o Día Internacional da Muller e da Nena na Ciencia. Así, aproveitando que cada 11 de febreiro se celebra esta data, desde a dirección deste clube de lectura, as súas responsables Macarrego e Anabel Alonso apostaban por achegar ás habituais destes encontros a figura dunha científica de verdade. É que de sobra coñecida a labor dos homes no mundo da bioloxía, a investigación ou a química, pero as mulleres son sempre as que pasan desapercibidas nun terreo, no que son do máis relevantes e artífices de grandes descubrimentos e estudos. Precisamente ese foi o tema de debate dunha mesa na que se contou cunha convidada de auténtico luxo, a química Violeta Fernández Vega, que comezou dando boa conta da súa experiencia persoal, xa dende a súa elección por unha disciplina moi masculinizada e na que afortunadamente co paso do tempo as mulleres están a lograr un espazo. A Sema da Química explicou como é o seu día a día no traballo, as labores e investigacións nas que está inmerso o equipo do que forma parte e reivindicou o papel fundamental das mulleres na ciencia. De feito, segundo a ONU, a medida que as mulleres avanzan nas súas carreiras científicas, a fenda de xénero acentúase. En eidos como a inteligencia artificial, tan só 1 de cada 5 profesionais son mulleres. Na mentras que malia ser a metade da poboación, tan só 1 de cada 3 científicas do planeta son mulleres. E seguimos falando de libros, porque para celebrar o Día dos Namorados, 14 de febreiro, a Biblioteca Pública Enrique Rivera Rouco creaba un centro de interese chamado Cita Cegas cun libro.
A Biblioteca Municipal Enrique Rivera Rouco tamén quixo sumarse á celebración deste Día dos Namorados e demanda unha interesante e novidosa iniciativa. Baixo o título Cita cegas cun libro, dende este departamento municipal quixeron emular o exitoso First Dates, pero coa literatura como protagonista. Así nestes días, nos andéis de novidades da biblioteca, os seus usuarios e usuarias podían deixarse levar pola curiosidade e a fortuna e levar para os seus fogares algún dos títulos debidamente empaquetados nestes andéis. Uns títulos sorpresa de diferentes temáticas e autores que cada usuario descubriría no seu fogar. Historias misteriosas que están a caer nas mans dos lectores e lectoras que se animaron a participar nesta iniciativa e que inclúe novidades, textos clásicos de aventuras e de xéneros do máis dispares e que, quen sabe, se acabarán sendo un amor a primeira vista para o seu lector ou lectora ou unha relación desas de agarimo que neste caso se pode ir forxando con cada capítulo. E como xa é habitual dentro da programación da Biblioteca Pública Enrique Rivera Rouco, o pasado xoves celebraban unha nova xornada dos Xoves na Biblio. Os Xoves na Biblio volveron subirse ao escenario onte da Casa do Peso rendendo homenaxe a gran Rosalía de Castro. E que a vindeira semana a poetisa de Padrón celebraría o seu 188 aniversario no coñecido como Día de Rosalía, que cada 23 de febreiro se conmemora en toda Galicia. Dende a Biblioteca Municipal quixeron adiantarse a esta data e nada mellor que empregar este programa de fomento da lectura infantil para conmemorar a gran figura da literatura do Rexurdimento. Para iso visitou as Pontes toda unha coñecedora da súa obra e vida e que asemade é capaz de trasladar esa paixón pola súa obra aos máis novos da casa. Falamos de Raquel Queizás, a narradora e contacontos de Verín, que volvía a aceptar a invitación da Biblioteca Pontesa. Desta vez, Queizás non chegaba cos seus monicreques de Gululá ou da man do seu Cine Maravillas, senón co seu Buscando a Rosalía. Pequenos e adultos puideron desfrutar dunha historia protagonizada por unha nena moi creativa, ategada de imaginación, con moita paixón polos libros e por crear as súas propias aventuras e de nome, por suposto, Rosalía. Rosalía, mira que chegou de Padrón para ti. E mamá? Non. Mamá xa non vengo, xa é noite. Pero debemos mandar mamá. Oh, eu quería mamá, non quero regalos, quero mamá. Pero mira que cousa tan bonita. O que é? Abro. Abre. Mira, ai, que cousiña tan bonita, por favor. Mira, de que cousiña. Uns zapatiños, de que cor? Vermellos, uns zapatiños de nena. Para ir para Santiago, claro. Ai, que bonitos son. Gústanche, Rosalía, gústanche. Non, a mí gustan os meus zocos. Ai, que manía tes. Cando vayas a Padrón e a Santiago, tes que poñer os zapatiños. E tienes que hablar castellano. Que dis? Eu non quero falar castellano, eu quero falar galego. Nena, eu falo galego porque me peta. Ai, que rabuda. As súas andainas en quedanzas deron vida a un espectáculo no que se mesturou a tradición oral, os contos, a imaginación e a música. Por suposto, no que tamén o público foi do máis participativo, e co que grandes e pequenos puideron adentrarse un pouco máis na historia da escritora galega e no complicado que lle foi poder sacar adiante a súa obra. Coidado! E o galo dende o alto díxolle: coidado, xa cho teño. Por eso non baixo. Es un raposo parvo. Cajácheme todo. E marchou o raposo e non comeu o galo. Quen foi máis listo, o raposo ou o galo? Aplausos po galo, colgado! Foi un agasallo da súa nai para Rosalía. Que? É un abanico. Sí, porque no teatro iban con abanico. Ali estaba Rosalía no escenario e a súa nai toda contenta dicindo: que boa actriz. Forte aplauso para Rosalía, que fai moi ben teatro. Pero detrás había unha señora con abanico con outra que estaban dicindo: mira, pai, sabes como se chama esa? Rosalía. Esa rapaza non é como as demais. Dalle por escribir. Só escriben os homes. As mulleres non teñen que escribir. Que vos parece a vos iso? Parece vos ben? Esta muller, Rosalía, se quedara casada con fillos e tuvera tanto teatro,
Rosalía é filla dun cura. Sí, e a nai non se casou. Oh! Que vos parece? Mal que falen así dela, verdade? Mal. Rosalía, cando chegaba a casa, collía a súa pluma e puñase a escribir. Agora, amiga, vou marchar a Madrid. Ali hai un problema de traballo e teño que ir hasta aquela cidade grande. Por un lado estou contenta, seguirei escribindo poesía, aínda que digan que as mulleres non podemos escribir poesía. Que di que é mellor que unha muller se case e non escriba nunca. Que vos parece iso? Vou marchar a Madrid. Ola! É Rosalía. E tras celebrar o Día de Rosalía por adiantado, xa o xoves 20, Xoves na Biblio vai ofrecer un obradoiro Un libro unha vaca, que vai impartir a editorial Patas de Peixe para maiores de 6 anos, dende as 6 da tarde na propia aula infantil da biblioteca. Neste caso, vai ser necesario anotarse previamente porque as prazas son limitadas. E como sempre, antes de marchar, facemos un repaso da carteleira que nos agarda esta fin de semana na Casa do Peso. Chega a fin de semana e con ela tamén unha nova proposta cinematográfica a pantalla da Casa do Peso. Novamente, tanto mañá como o domingo, teremos a oportunidade de desfrutar de dúas longametraxes tanto para o público adulto como para as crianzas e que veñen de aterrar nas grandes salas comerciais de todo o país. Así, a proposta para as sesións infantís de mañá e domingo ás 5 da tarde chegan da man dun filme de animación, Clara y el misterio de las semillas mágicas, unha produción norueguesa dirixida por Willa Schutz en a que poderemos descubrir a unha valente vaca de nome Clara que terá que investigar e atopar a un ladrón dunha semente máxica que pode medrar sen necesidade de sol ou auga. Siempre buscando la solución. Nuevo, viejo, eso da igual. Una pista nos dará. El ruido y la confusión son parte de esta misión. El ruido y la confusión son parte de esta misión. El ruido y la confusión son parte de esta misión. ¿Podrías ser tú? No haré comentarios. Rosy. La Galina. Ahora mismo intento recordar. ¿Bern? ¿Qué? ¿Has sido tú? No. Digo, sí. No. Sí, no. No, solo cojo ¿Sí? las cosas prestadas, nunca he robado nada. El ruido y la confusión son parte de esta misión. El ruido y la confusión son parte de esta misión. El ruido y la confusión. Clara y el misterio de las semillas mágicas. E para o público adulto chega Las vidas de Sing Sing, un drama de facturación estadounidense onde coñeceremos a un particular grupo de presos do cárcere de Sing Sing e que queren crear a súa propia obra de teatro para tratar de buscar unha esperanza a que agarrarse. Las vidas de Sing Sing chegará a Casa do Peso en triple sesión, mañá a 7:30 da noite e o domingo dende as 7:30 da tarde. Como é habitual, as localidades están xa a venda na web www.aspontes.sacatoentrada.es ou ben na billeteira da Casa do Peso 30 minutos denantes de cada unha das proxeccións. Rehabilitación. Yo soy el gladiador Goliatán. Yo soy Espantaco. Soy el príncipe Hamlet de Dinamarca. Y se ha convertido en algo, no sé, maravilloso. ¿Y qué papel desempeña usted en el programa? De vez en cuando actúo, como todos los demás. ¿De modo que ha estado actuando durante la entrevista? Estamos aquí para volver a ser humanos y disfrutar de las cosas que no están en nuestra realidad. Creo que os estáis volviendo honestos entre vosotros y vulnerables. Sé muy bien quién eres y de qué palo vas, hermano. Y no eres nadie para decirme lo que tengo que hacer en el trullo. Ni no me lleves a ningún puto rincón oscuro nunca más. La gente espera que los tipos como tú y yo caminemos con la cabeza agachada. Así que vas a salir ahí como si fueras el rey, como si todo fuera tuyo. Soy el puto Divine. ¡Sí! Soy el dueño del puto Vamos, teatro. chicos, dadle un poco de amor. Os pido que viajéis a vuestro momento perfecto. ¿Oís algo? ¿Estáis con alguien?
¿Estáis en el exterior? Mantened esa sensación. ¿Estamos? ¡Vamos! E tamén na Casa do Peso poderán gozar ata o 4 de marzo dunha exposición a cargo do artista pontés Miguel Ledo Roca. Os corredores da Casa do Peso contan cunha nova oferta expositiva que dende esta semana xa podemos visitar a custe cero. Trátase da colección de obras de Miguel Ledo Roca, Sketchbooks, unha trintena de pezas elaboradas con lápis ou carbonciño, namario e a retratos, nos que o artista pontés recolle algúns dos traballos elaborados nestes últimos anos. A colección está protagonizada por artistas do cine, da música ou do deporte, aínda que tamén temos algunha que outra lámina co mundo da natureza, o rural ou os animais como modelos. Personaxes como a Messi, Christopher Reeve na pez de Superman, a gran Grace Kelly, filmes como La La Land ou Harry Potter e grandes músicos da altura de David Bowie, fillas de Cassandra ou o vocalista Linkin Park Chester Bennington protagonizan estas fermosas láminas que podemos visitar ata o 4 de marzo con tan só achegarnos polos corredores da Casa do Peso de luns a venres de 9 a 3 e de 4:30 a 8:30 e xa os sábados entre as 10 e as 2 da tarde. Ben, pois isto foi todo pola nosa parte, ata aquí o que deu de sí a actualidade do Concello das Pontes e a súa área de influencia ao longo desta última semana. Nos marchamos xa, pero lembren que volvemos o vindeiro venres contra as 9:30 da noite. Pero se queren seguir informados poden sintonizar o 107.5 da FM e escoitar na Radio Municipal de luns a venres contra a 1:30 da tarde o espazo informativo As Pontes Hoxe. Tamén poden visitar a páxina web vive.aspontes.org ou consultar as diferentes redes sociais do Concello. Tamén poden visitar a nosa canle de YouTube RTVUM As Pontes ou agregar nos seus reproductores de podcast a programación da Radio Municipal das Pontes. Reciban un cordial saúdo de todo o equipo que fixo posible este espazo informativo e de quen lles falou Pepe Capelán. Que teñan unha moi boa fin de semana.